Preocupados, pero tamén resignados. Así se senten boa parte dos propietarios de bares e comercios situados na céntrica avenida do Malecón de Ribeira ante a vaga de roubos. A pasada madrugada os ladróns entraron no bar La Estación, onde se fixeron co efectivo da caixa registradora e case toda a recadación da Comecartos, así como varios décimos de lotaría. Intentarono tamén sen éxito nesta tenda de efectos navais, onde non lograron romper o cristal, a pesar de que o bateron mesmo coas tapas de sumidoiros. Neste que está aquí de efectos navales, que intentaron romper os cristales e depois foron a outro sitio, non sei, que tamén tal, que iba a ir poñendo unha denuncia. Tamén no Café o Buraco, onde forzaron unha fiestra, pero non chegaron a acceder ao interior, disuadidos pola alarma e a cámara de vixilancia. Abrironme só ese lado da ventana, unha folla da ventana, saltou un plastiquiño pequeno, igual debeu de ser porque dice que andaban cunha pata de cabra, igual ao querer forzalo ca pata de cabra saltou un plastiquiño, pero nada, non romperon ventana ni nada, só saltou o plástico. A min saltou má alarma, entonces eu creo que se quedaron así un pouco ao saltar a alarma, e me eu teño aquela cámara que quita foto co flash, non sabes? Entonces no vídeo vese un pouquiño como que fan así e agáchanse, fan así, debe ser cada vez que lle saca a foto co flash, agachan a cabeza, non sabes? Entonces, ao sonar a alarma xa nada. Aínda que nas últimas semanas se incrementaron, no bar 14 entraron 2 veces na mesma semana, os comerciantes da zona xa están acostumados á visita dos amigos do alleo. Seguido, esta temporada pero máis que nunca. E todas as noites, como haya tormenta ou haya ruído, sabemos que vai haber algo. Sempre. Temporadas que son todos os días. Se non é son outros, pero sempre toca algo e por esta zona é a que máis. A pesar de que teñen redobrado as medidas de seguridade nos seus locais, non conseguen evitar a presenza dos ladróns. Alarmas e así non podes facer moito máis tampouco, porque hai locales que se foron varias veces, xa non é unha vez sola, se foron varias veces, entón por moito que poñas van a intentar entrar igual. Piden maior presenza policial, aínda que son conscientes de que os medios son limitados, polo que apelan a un endurecemento das sancións para os autores dos feitos, que na maior parte dos casos son reincidentes. Pois imagino que será falta de medios, non por falta de interés, non por falta de medios. E veste un pouco así abandonado, un pouquiño á túa suerte, a pelear cos seguros, todo así, sempre, todas as semanas.